Tras acadar o reto 16 do programa Innovatec FP 2026, o proxecto deste grupo do CIFA Carballeira vai camiño de converterse nunha realidade ou incorporarse á área de emprendemento industrial do Centro Galego da Innovación da FP Eduardo Barreiros, onde contarán cos medios dispoñibles para a súa incubación e aceleración, de tal forma que poidan derivar na creación de empresas innovadoras e de base tecnolóxica. O noso reto consistía en solucionar a unha empresa, que neste caso é Porto Muíños, o problema que teñen de romper a barreira de descoñecemento do consumo de algas e cociñado das algas. Eles están en Cerceda. Nos gañamos plantexándolle unha solución que é unha aplicación móvil que un pouco invita ao usuario a poder coñecer mellor como se poden consumir as algas, facendo recetas a través de unha fotografía dos ingredientes que podes ter tú mesmo na casa. E así presentaban o seu proxecto Certame, unha aplicación interactiva para descubrir o potencial gastronómico das algas. Poderemos adentrarnos a detalle cada produto. En un recuncho temos a orixe, onde reside a alma da aplicación. Unha xanela inmersiva onde poderemos ver as zonas da costa galega onde foi recollida a alga protagonista. Tamén mostramos ao detalle e damos rostro ao labor das diferentes familias mariscadoras. E así convertimos un ingrediente normal nunha verdadeira experiencia de quilómetro cero. No apartado Chef, o usuario pode coñecer todas as receitas dun produto escaneando o seu código QR e, finalmente, acceder á funcionalidade estrela de Alguía, o noso chef intelixente. Sacando unha foto da despensa, subindo unha imaxe dende a galería ou introducindo texto manualmente, o sistema xera unha receita totalmente personalizada, con detalle do produto suxerido para mercalo se o precisa, e con detalles sobre a súa elaboración que poden incluir consellos para eliminar o medo do usuario a experimentar. Ademais, o usuario pode guardar a receita para comprobala cando o precise. Alguía é un ecosistema vivo que combina a comodidade da tenda integrada, a forza da imaxe da orixe, o asesoramento de Portoconet, a fidelización co pasaporte do mar, a maxia do chef intelixente e o poder social de compartir. O programa Innovatec FP ten como obxectivo principal impulsar a innovación tecnolóxica e o emprendemento industrial, fomentando a creación de empresas de base tecnolóxica entre o alumnado da formación profesional. Para logralo, enfróntanse á resolución de 20 retos tecnolóxicos expostos por empresas, cuxas solucións deberán xerar un impacto positivo no desenvolvemento do medio rural. O alumnado participante afronta os retos propostos traballando en equipos multidisciplinares e mixtos en canto a xénero das persoas participantes. Deste xeito, preténdese integrar perfís profesionais complementarios, a vez que se promove a igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. É o propio Centro Galego de Innovación o que promove este programa, pon en coordinación a todos os centros de FP de Galicia para axudarlle a 20 retos planteados por 20 empresas, pois intentar solucionarlos, darlles unha solución. Ahora no que gañamos é unha partida presupuestaria dentro de aquí do Centro Galego de Innovación dunhos 10.000 euros, que o que nos permite é levar a desenrolar a solución que nos agora mismo plantexamos desde a parte teórica. Entonces, vannos acompañar tanto no asesoramento legal, no caso de querernos constituir como empresa, como en todo tipo de formación que nos falte a maiores para poder desenrolar ben a aplicación, ou incluso el alquiler de equipos informáticos que nos permitan programar a solución como nos plantexamos na memoria.